Os Maios é unha celebración de benvida á primavera en Galicia, na que a tradición é un elemento cohesionador da veciñanza, que promove a convivencia e o intercambio cultural a través das diversas actividades. Deste xeito, créase un espazo no que a tradición se transmite entre xeracións, onde o coñecemento se comparte con veciños, amigos, entre os diversos colectivos que participan. A primeira destas actividades colectivas é a recolleita, na que os veciños xúntanse para ir ao monte e ás veigas para apañar os elementos vexetais que decorarán os maios, que, segundo a zona de Galicia, serán uns ou outros. No caso de Poio, os elementos básicos para a decoración dun maio son a xesta, o camelio, o fiuncho, os cornos, as margaridas e os pampullos. Hai dous elementos máis, que son os ovos e máis as laranxas, que requiren dunha tarefa máis concreta, como é o vaciado. Todo este traballo faise mediante a colaboración de toda a veciñanza e implicación das familias e colectivos que presentarán os seus maios na vindeira entrega.